A Xunta de Goberno Local de Lalín aprobou este xoves o prego de cláusulas administrativas que rexerán a contratación mediante procedemento negociado e trámite urxente das obras de demolición parcial do Parking Europa. O Concello vai seguir dous procedementos. A administración hai unha rebaixa importante no que se pretende aforrar, que son, como sabedes, o 13% de gasto xeral e o 6% de beneficio industrial. O sea que ao final estamos falando dun 19%. Con isto contan a forrar un 19% de gastos de demolición, porque parte da obra farana operarios do Concello. Isto, farano os obreros municipales farán uns contratos de suministro de material dos distintas partidas que están no proxecto. Habrá que comprar hormigón, habrá que comprar alicatados ou baldosas, habrá que facer o procedimento que corresponda legalmente según nos mandan os técnicos municipales.